era visto. Puscas Motel. O outro día entrou no Puscas unha parella preguntando se había en Lameiro algún hoteliño discreto e con encanto. Mira ti, debeu de ser a primeira vez que se xuntaron nunha mesma frase as palabras discreto, encanto e Lameiro. Pues oficialmente no tenemos ningún hotel en Lameiro, pero desoficialmente tenemos el hotel con encanto y más discreto a este lado del Jaya. Sí, efectivamente se encuentran en él. Pueden ir ustedes si quieren a por las maletas al coche. Ya les voy preparando yo mientras la suite presidencial. Venga. Home, Puscas, estás no teu dereito de facer negocio enganando aos forasteiros. Pero dicir que isto é un hotel é por riba discreto e con encanto. Anda, Lino, escoita. Por da cidade, todo que sea bello e ruín ten encanto, entendes? É discreto si que é, porque hasta agora non se sabía que era hotel. A menos que tiñas unha suite presidencial. Sei que lle chaman así porque botaron unha soneca con presidente Kennedy de Marilyn Monroe no seu paso por la mesa. Gústame ese dato, mira. Muy bien, pues les voy a acompañar yo a la suite presidencial, si tienen la amabilidad. Verán que está el colchón aún tirado en el champ, porque fue donde se deitaron Marilyn Monroe y el presidente Kennedy, de las patacas, no sé si conocen. Ahí, Baraca y Patac y Kennedy. Pasen por ahí, por favor, pasen por ahí. Cuidado con la puerta, que eso así lo batiente, ¿eh? Cobroulles 40 euros por deixarlles deitarse nun colchón no almacén. Manda carallo. Os tipos, claro, saíron dali escopetados en media hora. Normal. E logo, non quedaron dormir? Pero quen vai dormir nunha cova infestada de nosiñas e ratas? Elvira, por favor, xa un atraco. Ai, pero que non nos timou, home. Eles sabían ben o que ian, ou... A que? A ver, que tan burro es. Unha parella que non quere que se saiba que estaban xuntos precisa un sitio así discreto onde estar. E unha vez que se acaban, cada mochuelo a súa libo. Queres dicir que andaban buscando un sitio discreto para desfojar? Ajá. A ver, a min 40 euros pareceme moitos cartos para ir mexar. A ver, nadie buscas, pides unha comisión e xa podes ir ao baño. A ver, estamos falando de desfojar, non de mexar, senón de desfojar do grande, do forte, do legítimo. Ah, foron cagar. Ai, que tan cándida es, criaturiña. Ai. En fin, a partir dese incidente, activouse o boca a orella e o Puscas empezou a encherse de parellas que buscaban aloxamento por horas. Foi tal o éxito que ao pouco xa había un cartel luminoso coa palabra motel. O motel é como un hotel, pero co encanto deses sitios sórdidos das películas americanas os que van os amantes e os delincuentes a facer negocios. Coñezo. E Lameiro é un sitio ideal para montar un, entendes? Porque como non está de camiño para ningunha parte, as parellas clandestinas poden vir aquí sen medo a toparse con ninguén que os recoñeza. Xa, un picadeiro, vaya, un tapadillo. ¿Recepción? Sí, ahora mismo, sí, señor. Mozo. Leva este Benjamín de champaña a 400 cartos. Marchando! Que fa, Lino, que fa? Que lle queres, Moncho? Con este uniforme os clientes pensan que son o mozo das maletas. E o encantado, que non sabes a de cartos que lle saco as propinas. Moi boas, que tal? Teñen que disculpar porque temos un pouco de overbooking. Pero nun minutiños deixame libre a 303. Se queren mentras facer o tempo e dar un paseo polo patio, teño aí o galiñeiro, unhas aves preciosas, todas as pistas de pádel. Sallen por aí e dan un paseo. Por favor, grazas. Buscas, pero 303, 404... Desde cando tes ti 400 habitacións neste tugurio? Non, home, non, é que as numerei co sistema dos hoteles, non sabes? Teño 4, na máis. E a 404 é o trasteiro, arriba. Que intrínseco é o mundo dos hotéis, así é todo. Pon un viño, fai favor. Non che podo poñer viños. A partir de hoxe, se queres tomar algo, tens que reservar un cuarto. Como que reservar un cuarto? Vas poñer un viño na barra, como sempre? Isto xa non é unha barra, Isto é unha recepción dun hotel, entendes? Hasta teño timbre. Fíjate, se queres, colles unha habitación e ali hai minibar, e tes chocolatina, refrescos... viño, se queres. Chamou, xefe. Non, tranquilo, Lino. Foi porque estaba ensinando a Moncho o sistema co que traballamos no hotel. Ah, vale. Marché escopetado.
Puscas quere guerra? Pois vai ter guerra. E levas de perder, porque a min difamando non hai quen máis dea, non. Parellas clandestinas que aparecen polas noites, tipas con pintas de candongas, benjamines de sidra a todo meter, un antro, don Anselmo. Aquilo é un auténtico escándalo. Mira ti. Eu que pensaba que era un hotel cativeiro de carretera. Eso nada, home, por favor, aquilo é peor que Sohama e Modorra. Grazas pola información, Moncho. É o meu soño feito realidade. Sempre quixo ser un profesional da conquista. Un seductor de hotel que se pasea polas recepcións a caza de damas elegantes e refinadas. Se cadra non calculei que difamar a moralidade dun establecemento non é algo que escandaliza don Anselmo, mas ben todo ao contrario. Mozo, sube a maleta a señorita a 202, por favor. Marchando. Hola. Oes, Puscas. Pero aquí todas as señoras veñen acompañadas. Non, Anselmo, este tranquilo que igual ainda discute co mozo e ainda lle dá a vostede algo de chance. Tranquilo. A ver se é certo. Os que seguides estas peripecias nosas, sabedes que, cando non funciona a difamación, sempre temos un plan B. Sí, a clásica denuncia anónima. Hixiene e decencia, cero. Sí, cero, como lle digo. Ata alugou como cuarto a cámara frigorífica que os hai ter ben postos, Chámalle suite Pazo de Inverno. E na recepción ten un pervertido que anda seguido acosando as mulleres. A vostedes tanto lle ten. Moi bonito, home, moi bonito, claro. No, arrañala vostede, home, arrañala vostede, payaso. Pois é miña por confiar na FIFA. Pero que terá que ver a Federación Internacional de Fútbol con negocio de Puscas, ó? Pois, veriña, eran os que me quedaban por chamar. Que lle vou facer? Chamei a todos os sitios, ao Concello, á Xunta, ao Ministerio, á ONU, ao IHAPE. Pois sabes o que che digo? Que non debías ser tan egoísta e alegrarte por o que a teu amigo lle vai a ben no seu negocio. Te vou tirar foguetes, se che parece. E quen será que estas horas? Vou ver. Tomar a soprona. Mira, Moncho, mira quen te veu ver. Mira, senta aí, senta aí. Ala, falade das vosas cousas, veña. Aquela que tal, Moncho, como vai? Aburrido, ou non ves? Aburrido. Aturando Elvira todo o día, sen poder escapar ao teu bar. Encherme de viño, como un tolo. Eu tamén te boto en falta, Ainda hoxe me acordaxe e dixen eu que ben me viría a min que tuvera aquí Moncho para darme un consello nun dilema que ando aí metido. Me importa un carallo a tua vida, pero... Que dilema? Conto. Veo unha empresa desas fuertes de hoteles que me quere dar unha barbaridade de cartos polo meu motel. Pero unha barbaridade pa... Cartos como a pasar o resto da vida tirando tiros aos gorriós, os permitidos nunha palangana de auga. Pero os que non nos aivades. Unha das cousas que máis lle gusta facer a Puscas na vida é sentar na horta, coller a escopeta e empezar a tiros cos gorrións cos peiños metidos nunha palangana. Un hobbit como outro calquera. Se eu xa sei que debería aceptar e vender. Pero para unha vez que fago algo de xeito, non? Un negocio de éxito. É unha mágoa desfacerse del. É que non sei. Ti que farías? Pusquiñas, se acepta o meu consello. Eu penso que ainda és moi novo para pasar o resto da tua vida cos pés metidos nunha palangana. Persiga o teu soño, Puscas. Expande o negocio hoteleiro de parellas discretas por todo o mundo e saca a lameiro do atraso. Pois te estou entendendo. Estás me dicindo que vai a máis, non? Claro que sí, entendiches ben. Vai a máis, Puscas. Se cadra, acabas fundando unha cadea hoteleira tipo Holiday Inn ou Four Seasons. Non sabes o que che agradezo estas palabras, este consello, amigo. Así son eu, un tipo sen rancor. Dei o mellor consello que lle podía dar. Lástima que o resultado non fose óptimo. Como Puscas non vendeu, os empresarios eses foron montar un hotel a Choupana. Un moteliño, sí. Lujo asiático a todo meter. Arruinado, Moncho, arruinado. Entenden, marcharon os clientes todos para o motel da Choupana pola túa culpa. Pero, xa está, Pusquiñas, pasa páxina, De paso pon un viño. Un viño, sí, un viño. Aquí non hai máis viño. Mira, vas beber a merda esta da champaña, hasta que acabas 400 caixas que comprei. Venga, marchando dúas de callo. Vou, xefe. Pois tú, a ver se me pasa.
O tendeiro. O outro día presenciei un deses combates clásicos entre as dúas campeonas do lerchismo lameirés, miña Elvira e a súa archi-inimiga Caramucha. Nada novo baixo o sol, diredes vós. Error. Desta vez, o resultado foi imprevisto. Pero estes palitos de cangrejo que me traes están caducados dai un mes. Me pretenderás que sexan frescos a 0,99 o paquete. Mira, se queres calidade non te botes de cabeza as ofertas, miserable. Miserable eu. Miserable ti que embelenas a xente por ganar un peso. Esto cheira a calpetrena. Mira, cheira aí, cheira a jortoiro. Quita do medio. Aquí o único que cheira é a túa caixa da ferramenta. A ver se te vas perdendo o medo, vide, que non morde. Porcona. Porcona eu. Desmíntelle aí, Moncho, desmíntelle. Deixa a miña xoia fora desto, que non está a altura do debate. Ei, mamá, mira que atopei. No vertedero do polígono, unha chagua de surf con patas. Agora non, nené, que mamá está discutindo. Ademais, iso non é para facer surf, que é para pasarlle ferro á roupa. Normal que o nené se confunda. Nesta casa non sabedes o que é pasarlle ferro á roupa. Vou baño ao bidé para probala, vale? Viña, hasta logo. Estaba de ser que antes ou despois alguén acabase ferido nun altercado deste tipo. Non sospeitaba que a agresión puidase vir provocada por un axente externo. Resultado, Caramucha foi de cabeza só ao ambulatorio cunha conmoción cerebral. Matei a Caramucha. Non matame, por favor, non matache nada. Nada máis que a noqueaches un pouco, pero non te preocupes que nunha semana volva a estar como sempre. Xa, pero é que vai ter que coller a baixa toda a semana e vai ter que pechar a tenda. Non xo sei, é que, pero por sorte trouxo a compra da semana antes do incidente. Que a todo isto a min os palitos caducados gustan moi ben. Non son como os ibaritas de tua nai. O que non o digo por nós, papá, digo por ela. Si pecha a tenda toda a semana non vai poder gañar cartos. Xo sei, bueno, pois xa está. A vida é así, amigo. A non ser que... A non ser que que? A non ser que que, ó. Pero segundame, que estou pensando. Tardou 10 minutos máis, pero ao final tivo unha idea. Quen contaba, O tipo ofreceuse a levarlle a tenda a Caramucha mentre ela seguise de baixa. Un detalle que fala da calidade humana do noso nené. O que ti digas, Moncho, pero o noso Kevin non está preparado para esa xungla. O neno non vai sobrevivir metido entre tanta lercha asexando e entre tanto produto tóxico caducado. Tranquila, mira polo lado bo. Se sobrevive a esta experiencia, vai seguir curtido para enfrontarse a calquera reto que lle impoña a vida. Xa verás, mira aí, ben. Que tal, meu rei? Ai, reventado, Elvira. Traio a cabeza como un bombo de tanto aguantar esas mulleres. Pero isto que é? É que vai ser sopa. Non, isto non é sopa de cubiños de avicrén, que é a que temos nós na tenda. Isto é sopa de sobre de nós, que é a que traballa a competencia. Canta claro, Elvira! Canta claro onde sacaches isto. Pois do súper de Santa Comba, que fun ali de paso que fun á perruquería. Pois, sabes o que? Xa podes ir metendo no cu, que eu non tomo nada da competencia. A ver, como falas que che lavo a lingua con lixiria, A lixiria pode desgardando pa usar a ti para valor baixo, que unha frente che fai por cona. Que ti escoitaches, Moncho, dille algo. A mí non me metas, Elvira, eu sabes que son neutral nestes temas. Matamos a pouco, E nós preocupados por Kevin. Foi soltalo nese hábitat salvaxe da tenda de Caramucha e activarse o instinto de supervivencia lerchonil. Anda, carallo, vese que herdou o ADNI da nai. Ai, pois, fiarlle que fiarlle sempre, porque ela ven aquí sempre cunha mañante e outra detrás. Ai, carallo, no súper de Santa Comba ven que non lle fían, porque ali vai que a carteiriña por diante. Por qué? Porque sabe que ali, o de fiar, ali non o levan con ela. Ai, eu non sei onde saca os cartos. Non o sei. Eu sí que eso non sei onde o saca, porque do marido non o saca, porque o marido gasta os cartos todos na taberna porque anda sempre borracho como un odre. Digo cho eu, de verdad. Borracho de todo. Tío, pero como pode falar así teu pai? Ai, iso o meu pai, claro. Iso habría que velo. Nai, ela sí que é miña. Iso sí que non se pode negar, pero pai, iso non se sabe, porque Elvira sempre tivo un pasado de cascos ligeros que nin a cantante do grupo de Madonna. Digo, volo eu. Verdade que pon os pelos de punta só de escoitalo? Está insoportable, mi home. Acarmuchado perdido. Que queres dicir con acarmuchado? Es que é como a carmucha. Mandón, ruín, cotilla, fala barato.
Todo lo sabe, todo lo entiende. Nunha palabra, un lerchón. Eu eso sí que non soporto, Como que non soportas, home? Se levas toda a vida vivindo cunha lercha cunha carmucha. Pero cunha lercha en solitario, puto. Pero agora son dúas, entendedes? Dúas. Tal como ter a Elvira e a carmucha baixo o mesmo teito. Carallo, visto así... E aseguro-vos que non exaxero nada. E barríchelo chan, Elvira. E barrín, está barrida e fregado, que pasei a fregona. Ai, sí. Ai. Pois para a próxima vez apunta ben coa fregona, E se pode que sea na merda, Elviriña, Porque o algodón non engana. Miña rula. Ui! Ai! Xa non me acordaba que nesta casa tomaba desa chicoria, xa que non vos podedes permitir tomar café legítimo. Ui! Dígoche que non o aturo, Monchiño. Oxe, collino remexendo no meu caixón da roupa interior. As túas bragas. Pero que clase de pervertido pode andar rebuscando nas bragas da nai, home, por favor. Non é por pervertido. É por lerchear. Estaba mirando se eran de marca ou as compro no feirón. Poncho, a ver se vas calar a túa muller que non son horas de andar a berros. Quieta. Non piques. Estate provocando, para lerchear. Que leria. Nada, non lle deas esa satisfacción. Non entres no seu terreo. É toda a semana así. O inferno na terra, amigos. Pero mal que Carmucha xa está recuperada e Nené pode volver ser el mesmo. Ai, Elviriña, todos estes días que estiven entre a vida e a morte fixeronme reflexionar moito. E quero que apartemos as nosas diferenzas e sexamos amigas de verdade. Ai, que razón tes, Carmuchiña. Estar todo o día en liortadas non leva a ningún lado. Ui, perdón, é que é a chicoria, Ui. Pero que diste de a chicoria? Se é café do da tenda de Carmucha. Ui, pois iso entón é peor que a chicoria. Porque eu vexei como está ese almacén, o que che vendeu a ti pesta. Son cagadel de ratos. Pero que dis a Fortoiro? O que escoitas, que eu digo verdade, que eu non falo por falar. Que estiven ali baldeando todo o día e ainda non daba saído a merda que estaba pegado ao chan. Dios mío, tes aquilo que parece un cortello, de verdade, Que chuparín. Non deixame a min, Carmucha, que vais a ver esto. Ui. Outra contusión cerebral, pero peor. Vai estar debaixo a un mes. A parte boa é que desta vez Carmucha negouse a que Kevin levase a tenda durante a súa baixa. Agora encárgase Elvira. Ela, polo menos, non corre o perigo de encarmucharse, porque xa é lercha abondo. Tardinlle eu. Pero a culpa non foi miña, que foi un accidente. A culpa foi toda do atordado de Kevin. Que ese rapaz ben se lle ve que non é ben, que ten unha falta de fervores ou algo. Presidente, é teu fillo. Meu fillo, di el que é meu fillo, Iso habría que miralo. Cada vez estou menos segura. Eu creo que me deron o cambiazo cando levei ao pediatra. Quedaron con meu e deronme este jortoide. Esas cousas pasan máis do que pensamos, O mozo de mamá. Mamá, que iso que levas mirando todo o día? É unha foto de Osvaldo, o meu namorado caribeño. Vaya. Non sabes canto boto de menos. Os seus mojitos, a súa gozadera, nunca debín deixalo marchar. Pero que dis? Osvaldo era un chulo, un gigoló, un buscavidas que só te quería polos teus cartos. Sí, pero tamén era un Adonis cheo de frenesí caribeño. Ou no chamar, se cadra ainda estamos a tempo de reconciliarnos. No, mamá, ti mereces algo mellor. Anselmito, onde vai a topar unha bella como a min? Un mulato caribeño. Bueno, aquí nesta parte dos Hallas temos moi bons partidos. Por favor, Anselmito. Aquí os únicos partidos que hai son pandorcos que en vez de falar hornean, Eu quero un mulato sabrosón. Tamén temos mulatos. Agora, nos tempos da globalización, hai mulatos en todas as partes. Mamá, ti mereces un gran amor. Verás como atopas o amor de tua vida. Estará a piques de chegar en calquera momento. Moncho. Dígame, don Anselmo. Ponte as pilas. Hai que buscarlle un mozo a mamá. O que vostede diga. Xa vistes? Hai que buscarlle un mozo a mamá.
Pero non un mozo calquera, non. Ten que ser un que baile reggaetón, que faja mojitos, e que, ademais, se pareza ao anterior maromo da vella. Osvaldo, o cubano. Mirade para ele. Vaya machimán. Eu o que non entendo é porque don Anselmo lle quere buscar outro mozo a nai. Porque a vella botan falta ao Osvaldo. E don Anselmo quere buscarlle un sustituto para que se esqueza dele. Non vai a ser que volvan a lle chupar os cartos todos, carai. É que lle fai pensar que o novo non lle vai chupar os cartos tamén. Porque o que don Anselmo quere é un gigoló sen escrúpulos, pero con principios, entende? Que teña a vella entretida a cambio de cartos. Xa entendo. Carallo, vai ser a topar un caribeño que cumpra os requisitos do mulato Osvaldo. Xa, a ver... Carallo, co tipo... Sabes que a min aquí se me parece? A Tucho, o dos tonechos. Boa, se lle gustaría a Tucho dos tonechos, pareces hasta o mazo. A min diredes que estou tola, pero con quen me ten un aire é con Lino. Pois agora que o dis. Xa temos mulato. Agora na máis que hai que convencelo. Ni de bromas, Moncho, eu non me presto esa mascarada. Pero se ti non queres, vou eu. Ti non vales, Puscas, non ten a planta fornida dos mulatos. Pero podo facer pesa. Ala! A ver, Finiño, por favor, pídecho por favor, Eu que sei, nada máis que vai ser levala a pasear por aí, a bailar reggaetón, decirlle 3 ou 4 cousas así melosas, cariñosas, como din os caribeños. Ai, a tú sabes, mamita. Era, Moncho, fora de que só pensar en bailar agarrado coa vella esa dame arrepíos, hai algo que esqueces. Vanessa mátame se se entera que saiu con outra. Pois Vanessa se quere que veña ponda a min. Cala, Puscas, cala. Mira, as cartas boca arriba. Don Anselmo falou de que había cartos. Moita tallada. Ti por que me toma? 100 euros, paseo con baile. Plus de 25 ou 50 por bico. E despois está o pack completo, que eso xa había que negocialo. Mesa de negociación, a mí. A ver, se hai cartos a Vanessa igual non lle parece tan mal. Estamos aferrando para canto que semos, non sabes? Pero cunha condición. Vou de paisano. Non quero miscuir o corpo de carteiros nesta extremonía. Feito, choca aí. Pero non te me botes atrás, Moncho, por que me tomas? Son un home de palabra. E agora marcho dicirlle a Vanessa que vou ter as tardes ocupadas ata que morra vellas. Oye, unha cousa, se él se bota atrás no completo, estou aquí pouco faga falta. La boca, pus. Pois o sombreiro dache un aire de canalla tropical e misterioso que mexa polo chabacano de Osvaldo. E, por certo, xa pensaches nome? Reinaldo. Ai, Reinaldo precioso. Ben, Reinaldo, imos comprobar a ver como anda de baile latino. Veña, cumbia. Oh, muy bien, reggaetón. Muy bien, muy bien. Merengue. Oye, qué bien, Y a ver agora, o el letrero latino estilo libre, a ver qué tal. A ver este. Oh, muy bien. Muy bien de que, a ver de que se baila todo igual. Dixo nada, Moncho. Hai sutiles diferenzas entre un estilo e outro que os painas como a ti non sabedes apreciar. Lino, nada de galego. Español caribeño. Tiene razón, que te tens que ir metendo no papel. Tiene razón, tiene mucho razón tú. A ver, non toledes. O plan é o seguinte. Tes que ir á igrexa e interceptar a vella á saída da misa de 12, vale? LOL. Reinaldo no va a misa a las 12 porque Reinaldo no es católico, es santero, Changó, Ogún, Yemayá, tú sabes, compadre. Entonces yo propongo de interceptar a la señora Hortensia camino a su casa. ¿No te parece, brother? Que tan profesional é o tipo, Mirade que maneira de meterse no papel. Normal que tivese un éxito rotundo coa vella no primeiro encontro. Se cadra un éxito demasiado rotundo. Ai, foi o destino, Anselmito. Saía de misa e vi un mozo guapo que levaba 2 mojitos na man e cantaruxaba un ritmo caribeño embriagador. E de súpeto, zas! Cruzáronse as nosas miradas e xurdiu o flechazo. Ves? Que che dicía eu, mamá? O amor verdadeiro aparece en calquera momento. Canta razón tiñas, Anselmito. Ai, Reinaldo, que porte, que gracia caribeña. A este non o vou deixar escapar. Pois a ver se é certo que sempre di lo mesmo e despois aburreste delas. Non, de feito teño claro que a miña alma xemelga
E se el non mo pide, voulle pedir eu para casar. Como que para casar, mamá? Como que para casar se o acabas de coñecer? Xa o sei, Anselmito, pero os meus anos non podo malgastar o meu tempo con formalismos nin con noivados longos. Mañá quedei con el para que vos coñezades. Xa verás o feliz que vas ser co teu novo papá. Que vos dicía? Chegar a encher, Pero demais. Nos plans de don Anselmo non entraba que o novo machaca de mamá acabase sendo tamén o seu novo papá. Reinaldo, quero presentarte meu fillo Anselmito. ¿Cómo tú estás, Anselmito? Un placer de conocerte, brother. Pero, Anselmo, que maneira de saudar é esa? Fai un favor de darlle un bico aquí a Reinaldo que vai ser o teu novo papá. Moi ben. Deixo-vos que vos coñezades. Marcho á farmacia por algo para os ouriños. Non paro de mexar con todos os mojitos que me fai este pirata caribeño. Pirata tú, mi amor, que me robaste el corazón para guardarlo en el cofre de los tesoros. Ay, que zalamero. Ay, ay, ay. Ti, que pretendes, Que pretendes? Como que pretendo, don Anselmo? Non é o que quería. Non quería isto. Quería que tiveses entretida. Non que se enamorase perdidamente de ti. Home, como non se vai enamorar de mí? Mire que planta tiene. Que te historia, toma. Con esto te has pagado de abondo. Desaparece da miña vida. Non quero saber nada de papá Reinaldo. O sea, un amago, porque o personaxe era bonito xogo. E así desapareceu Reinaldo das nosas vidas. A min tanto me ten, que ata me cae mellor o lino legítimo que o gigoló cubano. Pero non vexades como se puxo a vella. Pero como que marchou con outra? Sí, mamá, sí, unha candonga que entrou por tabaco e... Unha lagarta, a ver se lle vío. Pero por qué? Pero por qué? Por que teño tan mala sorte no amor? Moncho. Por que a mí? Por que? A cazadora é o momento que quere deixarse caer dese ollos. Por qué? Por que a mí? Por que esta calamidade? Con Anselmo, se que é machacante de recambio, estou eu aquí para que faga falta. Fagolle prezo, Grazas, buscas, moi amable, pero non acabaron os machacantes. A partir de agora só casados. Os solteiros sodes moi perigosos. Veña, cumbia. Mal. E reggaetón. Mal. E merengue. Oh, fatal, que así non imos a ningún sitio, por favor, Unha máis que nos quedan 2 horas, que a vella xa vai na misa. Ramón, por favor, ixa lingua, Sí, disculpe, caballero, usted tiene que perdonar. Y hágame el favor de una cosita, Por favor, no le cuente nada de todo esto a su mamá, ¿vale? Porque para ella son más poderosos los celos que el lucro económico. Ya tú sabes. Ya tú sabes. Por desgraza, eu non teño o encanto caribeño que ten Lino. E a vella meteume un bastonazo cando fun ao seu encontro con 2 mojitos na man. Era visto.